Neste programa, a través do cal intentamos axudar a persoas que buscan traballo ou queren emprender un negocio por conta propia. Nosotros no somos de Galicia, pero nos enamoramos de Galicia y de la Ribera Sacra. Empezamos con 7 apartamentos turísticos, que son los que estamos alquilando. Tenemos miel de Galicia, que estamos promoviendo, y empezamos también ya a hacer vino. De os inicios, pois especializámonos utilizando como fío o gran patrimonio románico que temos na zona, pois para crear produto, rutas, sempre pois con algo máis, non só con patrimonio. Somos unha queixería artesana que facemos queixo e caleite das nosas vacas Jersey en pastoreo. Temos unha terceira pata que fai un pouquiño máis especial, que é a parte de dinamización territorial. Aquí intentamos xerar comunidades de aprendizaxe alrededor de temáticas diferentes que son importantes no territorio e que poden axudar a mellorar a empregabilidade e o desenvolvemento do mesmo. A idea era axudar a outras persoas a poñer en marcha o seu negocio e xestionalo nós, en algúns casos, ou simplemente axudarlles a montalo. A Achega nace fai ao redor duns 6 anos para conectar o rural coas cidades e promocionar o turismo rural sostible da zona de Chantada. Ao principio do proxecto empecé a falar con distintas persoas do territorio, algunhas que se dedicaban ao turismo e outras que non. Había unha coincidencia na preocupación alrededor do desenvolvemento turístico da zona. Un proxecto potenciador do turismo e da vida económica e social e cultural da zona do Miño. Nos dimos cuenta que casi todos teníamos los mismos retos para superar y que juntos podíamos hacer cosas así más organizadas. Para poder dar a conocer más lo que es la Ribeira Sacra, que ahora está en auge, y que venga un turismo de calidad, que es lo que queremos, que también se enamoren de la zona, de todo lo que ofrece la Ribeira Sacra. Intentar planificalo desde as necesidades da xente que vive e traballa aquí. E así foi como foi nacendo esta comunidade de aprendizaxe de turismo que agora está dando lugar á creación dunha rede. Crear un grupo para poder desenrolar pois un montón de programas, de proxectos, pero sobre todo crear unha rede, non? Que creo que o realmente importante. O que me está aportando formar parte desta rede é coñecer máis a fondo e máis profundamente estes proxectos para poder coñecer o seu ADN e poder inspirarme moito mellor para poder comunicalos. Cando traballamos en turismo non podemos pensar en individual de como atraer xente á miña casa rural, senón que temos que atraer xente ao destino turístico. O futuro da rede é que poidan comezar a traballar de forma independente. Que isto non morrera, que seguíramos medrando xuntos para facer que a Ribeira Sacra siga sendo o que é. Un turismo que lle dea valor realmente ao territorio tal e como é. Que consigamos manter a identidade. A nosotros nos da mucha vida ver ese cambio que tiene este entorno en las personas y queremos respetar y fomentar y difundirlo para que más gente pueda aprovechar.